As institucións provincial e autonómica investiron arredor de 13 millóns de euros no complexo deportivo de Monterrei. Coa ampliación, o parque acuático conta dende esta semana co río Lento, cos tobogáns de adrenalina e co parque multiaventura correspondentes ás fases 2, 3 e 4, e que supuxeron un investimento de case 3,7 millóns de euros grazas á colaboración entre o Goberno galego e a Deputación. É xa un dos grandes reclamos que ten a provincia de Ourense, non só para os cidadáns da provincia de Ourense, sino para os cidadáns de todas as provincias galegas e tamén do norte de Portugal. Este é un dos maiores e mellores parques acuáticos do noroeste peninsular. Por lo tanto, estamos orgullosos de poñelo a disposición de todos os cidadáns galegos e de leválo a cabo aquí na provincia de Ourense, non? A posta en marcha definitiva do parque acuático ten un importante impacto social e económico, que se traduce na creación de máis de 70 postos de traballo directos para esta tempada, entre socorristas, persoal sanitario, mantemento e atención ao público. Ademais de impulsar a actividade económica no Pereiro de Aguiar e na comarca. Dende que se concretou realmente o compromiso no ano 19, se iniciou no 20 a fase 0, que foi o traslado da parte deportiva e a inauguración, con pandemia por medio, que supuxo un parón, con guerra de Ucrania, que supuxo que unha empresa que había sido adxudicataria das fases renunciara e paralizara un ano. E despois de todo eso, hoxe estamos inaugurando efectivamente o auténtico parque acuático, é dicir, xa inauguramos fases previas, unha fase deportiva que permitiu a construción do que estamos facendo hoxe, unha primeira fase acuática que deu uns números, logo o conselleiro daraos, pero eu fago referencia aos números históricos, que son 2 anos, unha media de 90.000 persoas cada ano.